En Marea presentaba hoxe en Ourense o seu decálogo de loita contra os incendios forestais. O incendio non é o problema, o incendio é o síntoma dun problema que é moito máis profundo. Non se trata de ter solamente mangueiras para extinguir o lume cando arde, cando xorde, senón de establecer alternativas do medio rural para que o monte non arda. As súas propostas pasan por unha estrategia integrada, establecer un plan social e de estímulo para o rural, a elaboración dun novo plan do Monte Galego e o establecemento dun único servizo contra incendios e público que traballe todo o ano centrado sobre todo na prevención. Nos entendemos que debe rematarse por completo ca inxerencia privada neste tipo de situacións, porque é obvio que non está funcionando o actual modelo e que necesitamos loitar contra un único servicio de prevención que sexa público e que, sobre todo, remate ca temporalidade, porque entendemos que non é admisible que haxa traballadores e traballadoras que traballan 3 meses ao ano, outras 6, e que se lles avise no último momento, que sempre teñan que estar como a espera de que a Consellería de Medio Rural determine no último momento. E inda que consideran que é mellorable, pídenlle á Xunta que se cumpla a Lei de Montes. Hai un acordo plenario do ano 1999 por unanimidade da Cámara Galega onde se prevé un máximo de eucaliptos, de hectáreas de eucaliptais no noso país de 200.000 hectáreas. Agora mesmo estamos preto de 500.000, o sea, algo estamos facendo moi mal para non pôr en valor as nosas terras agrarias e gandeiras e só derivalas a usos forestais co o risco e o perigo que todo isto conleva.